Bueno, boas tardes. Imos empezar logo esta sesión vespertina cunha conferencia do profesor Hortensio Sobrado sobre rozas estivadas e pan de vedro, o cultivo temporal do monte na Galicia da Idade Moderna. O conferenciante, que é compañeiro de área, departamento, por fortuna para min, pola súa calidade investigadora e humana, pois leva moito tempo traballando sobre o que se pode chamar historia rural, unha temática hoxe pouco cultivada na historiografía, e entre as súas aportacións figuran pois varios libros, algún deles moi conocidos sobre a provincia de Lugo, e nestes traballos pois prestou unha gran atención aos usos que se facía do monte, non? Un deles neste caso pois era o cultivo, polo sistema de rozas estivadas ou searas, como ben saben, que non estaba estendido por toda Galicia, pero sí nunha parte importante. Ademais deso, pois ten outra serie de traballos sobre abonados, sobre a caza dos lobos, non, etc., que afectan tamén o que teñen que ver pois co monte, cos usos, recursos, etc., que presentaba. De modo que xa lle dou a palabra para que nos explique, non, esta cuestión. Ben, boas tardes. En primeiro lugar, agradecer as palabras de Pejerto, agradecer tamén o convite aos coordinadores e aos organizadores das xornadas. O obxectivo da miña intervención hoxe é reflexionar en torno á importancia que tiveron os distintos aproveitamentos do monte na Galicia da Idade Moderna e, fundamentalmente, centrarnos no recurso do seu cultivo temporal, nas denominadas cavadas, rozas, estivadas, vedros, etc., para obter o denominado pan de vedro ou pan de monte. En Galicia, aínda hoxe en día, o monte supón máis de 2/3 partes da superficie, máis de casi un 64% da mesma, e, sobre todo, nas súas áreas orientais e centrais, en grandes serras como os Soncares, o Courel, o Invernadoiro, coas súas serras de Queixa, a Serra do Xurés, pero tamén no resto do territorio de Galicia, porque prácticamente todas as parroquias, unha boa parte da súa superficie estaba a monte, ou estaba dedicada a monte, tal como reflexa este mapa de finais do século XVII. Históricamente é sabido que en Galicia o monte constituía unha das pezas claves da economía rural. Son de sobra coñecidas as palabras de Abel Buyer cando nos di que é un auténtico soporte do sistema que permitía toda a subsistencia das explotacións campesiñas. A principios da Idade Moderna, tiñamos unha situación na que o mundo rural primaba unha situación de zona agreste, de zona salvaxe, de espacio salvaxe, e proliferaban toda unha serie de soutos, grandes carballeiras, montes, e era unha especie de prolongación das propias aldeas, que estaban naquel momento profundamente integradas no medio. Esta realidade hoxe en día apenas a podemos atisbar en aldeas illadas do Caurel, como Folgoso, como Seceda, como Bixuña, como Santa Eufemia, ou en algunhas dos Ancares, como Donís. Dende a década finais do século XV, desde 1480 en adiante, e ao longo dos séculos XVI ou XIX, hai un incremento da poboación, que se ve reflexado claramente neste mapa que teñen aquí, desde os XVI a mediados do XIX, e a necesidade de máis terra de cultivo fai que o monte experimente unha auténtica revalorización ou converterse nun recurso cada vez máis importante para as economías campesiñas e, polo tanto, dáse unha crecente humanización da paisaxe agraria, fundamentalmente por medio das rozas, e cada vez a acción do home é máis visible no medio natural, incrementándose os procesos de deforestación e de peche de pedazos de monte. En todo caso, aínda a mediados do século XVIII, a porcentaxe de superficie cultivada en Galicia, como poden ver nesa tabla, apenas chegaba a un 15%. Era moi baixa. Era máis intensa nas antiguas provincias de Santiago e Ourense e bastante menos intensa nas orientais de Lugo e Mondoñedo, na Galicia Cantábrica. Polo tanto, unha superficie reducida de menos dun 15%. Cando se fai o catastro de Ensenada a mediados do século XVIII, os montes aínda supoñían en Galicia entre un 75% e un 80%. O catastro fálanos o diferencia entre montes abertos e comuns, os denominados abertais, e
montes pechados e de particulares, que diferencia a súa vez como de primeira, segunda e terceira calidade, e tamén fala de inútiles por naturaleza, aunque na práctica moitos destes non eran inútiles. Diferencia así mesmo entre montes altos, o que era arborado, de besas reais, e montes baixos. É de sobra sabido que os montes comunais permitían a subsistencia das explotacións campesiñas na idade moderna, abastecían de todo tipo de recursos, de esquilmos, de estrume, de leña, de pastos e, asimismo, de terra de cultivos. O pasto do gando no monte común era tradicionalmente libre en todo tipo de montes e unha das grandes aportacións do monte na época era o toxo. O toxo é un produto clave da economía campesiña na época. Ao longo do seu ciclo vegetativo, como é sabido, serve de pasto e forraxe, pero tamén de estrume, de abono e de leña. Non hai que esquecer que o gromo do toxo e o toxo tenro era utilizado directamente nos montes, consumido polo gando, e ás veces tamén nas propias casas como forraxe. Tal como ocurre en outros ámbitos historiográficos europeos, por exemplo, na Bretaña francesa tamén se consumía toxo como forraxe. Aquí en Galicia empregábanse tanto toxos tenros como picados para dar o alimento, mezclados a veces mesturados con palla, e xa no século XIX, cando aparecen outros cultivos como a pataca, combínase cos toxos tenros, ou incluso se sabe que tamén se daba aos porcos os toxos machacados con nabos, patacas, farina de miño, etc. De feito, na documentación da época, nos séculos XVII e XVIII, en zonas como os arredores de Santiago, como poden ver aí, aparecen nos inventarios de bens as famosas pías de pedra para o amazado do toxo que comían os animais, e incluso na primeira metade do século XIX, en Arzúa, por exemplo, Persedo, atopa tamén as pilas de pedra para pisar tojos. Os toxos pisábanse normalmente ou picábanse con este instrumento, catrilla, unha especie de machado de folla grande, pero, sobre todo, na Galicia da época, ca coitela do toxo. A coitela do toxo, como esta que teñen aquí, solía ir ubicada nunha especie de pica ou picadeira, que era ese banco que teñen nesta parte, ainda se conservan algúns en Negreira de Muñiz, por exemplo, e na Fonsagrada, unha especie de banco que tiña a coitela a modo de cizalla para picalo, para picar o toxo. E teñen outro exemplo da zona da Fonsagrada. Pero, ademais do monte, aproveitaban a folla dos ulmeiros, aproveitaban en zonas de montaña os xardóns, os acibros, para empregar como forraxe invernal. Atopamos en algúns inventarios do XVIII, principios do XIX, na zona dos Ancares, picaderas de los jardones, picaderas dos xardóns, dos acibros, para empregar como forraxe. Aí teñen un exemplo de Doncos de 1791 e aquí teñen outro de Doncos tamén de 1808, dos picaderas de los jardones, dúas picadeiras dos xardóns. Como é sabido, o toxo tamén se empregaba como esquilmo para estrume, para facer as camas aos animais, o que se denomina estrar. Era unha materia prima indispensable para facer o esterco, era un auténtico, un verdadeiro axente da fertilidade da agricultura galega, non se debe esquecer. Como é sabido, tamén o monte aportaba, o monte comunal, sobre todo a leña, tanto das árbores como das especies arbustivas, que crecían xestas, uces, carqueixas, toxos, para os fogares, para quentar as lareiras, para quentar os fornos, para facer as sebes que servían de peches ás leiras, lóxicamente para construir casas, hórreos, mangos de apeiros de labranza, os propios apeiros de labranza de madeira, menor e maior, como o carro e o arado indispensable para a comunidade campesiña, as tuñas e as arcas fundamentais para guardar a colleita de centeo, as cubas do viño, etc. É dicir, os recursos do monte eran moi importantes para o campesiño, a veces tamén empregaban madeira, os tocóns das uces, os torgos, pois para producir carbón vegetal e venderllo ás ferreirías, unha tradición desde o século XVI en zonas da montaña de Lugo. Aquí teñen unha referencia do catastro de Ensenada do Folgoso de Caurel a montes de uz para carbón de las ferrerías. E, sin esquecer, evidentemente, todo o aporte que se pode denominar componente silvopastoril, a caza, a pesca, a mel que proviña do monte, a recolección de froitos silvestres, etc. A pedra que provén do monte para facer os valados das leiras, as casas, as palleiras, os alpendres, e incluso a veces o monte comunal era empregado para facer as propias casas. Cando os veciños o permitían, aquí teñen un exemplo dun pleito de 1726 de Cotobade, que nos di, por multiplicarse en este reino las gentes en mucho número, los labradores acostumbran, con permiso de los más vecinos en los pastos comunes, fabricar algunas casas para vivir en ellas y chozas para recoger sus ganados y hacer estercoleras. É dicir, podíamos falar moito máis desto, pero é evidente, polo tanto, que en Galicia o monte comunal
posibilitaba o abastecemento en moitos aspectos do campesiño. Podríase dicir que os diversos aproveitamentos do monte constituyen unha manifestación máis do carácter autárquico que tiña a economía campesiña na idade moderna. Pero, ademais, e aquí nos vamos a centrar fundamentalmente nesto, a agricultura tradicional galega, os montes estaban totalmente integrados no que era a explotación campesiña. Eran unha prolongación do labradío. Por lo tanto, en moitas zoas, sobre todo de montaña, onde a produción de labradío era escasa ou insuficiente, a colleita de cereal, vamos a ver que vai ter unha relevancia moi destacada para a autosubsistencia dos propios campesiños. Normalmente, os campesiños facían os cultivos periódicos ou temporais tanto en montes privados como comunais. Normalmente, en Galicia, cada familia o que explotaba era individualmente un lote que a comunidade lle cedía, o que se denomina as tenzas ou as sortes. Hai un termo máis antigo, menos empregado no período moderno, que é a adra. A adra aparece moito na documentación medieval como sinónimo de parte que corresponde a cada veciño na división dun monte comunal, pero a principios do século XVI, cando Olea fai o seu célebre vocabulario galego, aínda aparece o termo adra como sinónimo de partija. Pero, bueno, os termos máis coñecidos son tenza ou sorte, non? Ben, a forma de repartir estes lotes pois dependía un pouco do réxime xurídico dos montes, non? Se os montes eran de varas, de voces ou de fabeo, que, como é sabido, predominaban sobre todo na zona de Lugo e da Galicia setentrional, pois só eran comuns os pastos, pero non era común o uso do monte para rozas. Só tiñan dereito a el pois as casas porcioneiras en cotas desiguais que habitualmente nestas zonas pois se medían en palmos e en varas. Sin embargo, na zona de Ourense, sí, os montes concesís ou montes comuns permitían o uso das rozas igualitario para todos os veciños. O cultivo temporal do monte facíase no que se denominan, hai moitas denominacións, rozas, estivadas, searas ou senaras, cavadas, bouzas, vedros, menos coñecidos ao mellor os termos de queimadas, cernadas, cachadas, tapadas, etc. Hai moitos, non? Son todas elas denominacións comuns que, na maior parte dos casos, o que denominan é a actividade agrícola que se fai, xa sexa de cava, de roza, de cachada, de besada, de queimada, de cernada, etc. Ou ben a súa condición de terreo pechado en un momento puntual, por exemplo, os casos dos termos estivada ou tapada. Novamente falamos do bacharel Olea, en 1536 no seu vocabulario, define a estivada como sembrada hecha en el monte. Xa no século XVIII, bastante máis tarde, Sarmiento perfila máis a definición e dinos que es la roza que se hace en el monte para quemar la broza y después arar la tierra y sembrarla de trigo o centeno. O cultivo dos montes de forma periódica era unha labor moi dura, superior seguramente á labradía, era unha tarefa moi laboriosa que se iniciaba a fins da primavera, que a primeira actividade que era segar o rozo, limpiar o terreo de breixo e de leña. Para estos campesiños empregaban o gadaño, o rozón do toxo, é unha especie de gadaña parecida á erva, pero máis curta, máis estreita, máis fuerte, e atopamos gadaños en inventarios da zona de Burón, por exemplo, en Allonca, século XVIII, e en estas zonas da montaña oriental lucense, Burón, Navia e Doncos aparecen en alrededor de un 15-30% dos inventarios. Pero o máis popular non era este gadaño, senón as fouces de rozar ou fouces de monte. Son fouces de mango comprido que atopamos nos inventarios do interior de Lugo e nas zonas orientais de Burón, Navia, Cervantes, Doncos e Courel, analizando máis de casi 700 inventarios, entre o 80 e o 100% das explotacións teñen esta ferramenta. E, además, teñena de forma estable ao longo, como ven no gráfico, prácticamente de todo o século XVIII, primeira mitad do XIX. En máis de 3/4 partes das explotacións. Unha vez que se cortaba a leña e se retiraba a maleza, a tarefa consistía en cavar o monte, para iso empregábanse aixadas, aixadóns, legóns, picarañas, e despois pasábase o arado. A veces esta labor facíase de forma comunal, como ven esa recreación dunha cavada, por parte dos veciños, e, de novo, analizando a disponibilidade de aixadas e aixadóns de monte en estas zonas sinaladas, do centro de Lugo e zona oriental, vemos novamente que en torno a un 80 ou un 100% teñen nas súas explotacións estas ferramentas e volven a telas de forma continuada ao longo do período, o cual nos está dicindo que en estas zonas seguramente as rozas tiveron unha continuidade bastante clara durante todo este período. Trátase dunhas ferramentas pesadas, aquí teñen un exemplo dunha de Cervantes, que aparece un inventario, nesta casa aparecen 5 azadas de fierro de cavar el monte, con un peso de 3 libras, alrededor de
para que se faga unha idea, 1,700 kg e pico. Nos inventarios aparecen baixo varias denominacións, pero sempre referidas ao uso do monte. En este de Navia de Suarna, 2 aixadas de monte, en este de Cervantes, 2 azadas de cavar los montes para Senara, en este outro de Folgoso de Caurel, 4 azadas para la estivada de montes, é dicir, sempre con esa vinculación, incluso en esta de Cotobade, Pontevedra de 1812, un azadón del monte de medio ser. Era necesario tamén, aparte de cavar, quitar e arrancar as raíces dos toxos, das uces e das xestas, e para iso empregábanse tamén os azadóns. Isto certifícalo, por exemplo, este discurso de Josep Somoza e Monsorio que fai ante a Real Academia nos anos 60 do 18, di que se arrancan as raíces de los tojos con azadones. O mesmo nos di en outro informe ante a Academia Pedro Sánchez de Ulloa, se arrancan os cepos ou raíces con azadones, pero na nosa investigación atopamos que tamén empregan unha ferramenta especializada na zona oriental de Lugo, que son as petas. As petas son aixadas, mezcla de machado, e empréganse para arrancar raíces de tocóns, cozas da uz. Atopámolas nos inventarios como este de Cervantes de 1792, unha peta de arrancar cepos. Son moi pesadas, esta ten 4 libras, 2,3 kg, difíciles de manexar, de Cervantes, 1798. Aquí temos outra, unha peta de 3 libras, en Allonca, en Burón. E aquí temos, entre 1740 e 1850, atopamos nas jurisdiccións de Burón, Cervantes e Doncos, alrededor dun 13% de explotacións teñen petas, pero en algún momento de finais aparecen incluso en torno a un 20%. Por tanto, é unha ferramenta que incluso está aumentando finais do 18 e ao longo do 19. De feito, aparecen tamén petas para outra utilidade, que é arrancar pedra no monte. Neste inventario de 1820, dísenos unha peta de romper pedreras. Esta tarefa tamén era necesaria para facer as rozas e este pleito de 1722 de Salcedo en Pontevedra fálanos do traballo duro que era. Dice que hemos rompido monte tal, cultivado e arrancado en el más de 200 carros de piedra a mucha costa. É un traballo tamén laborioso. Polo tanto, atopamos que en zonas da montaña oriental de Lugo, fauces de monte, aixadas e petas constituyen ferramentas especializadas para o uso das rozas. Fíxense na loxía que encontramos co uso en Cataluña, por exemplo, en outra zona da península, do rozón, o que ali chaman o dal, o equivalente ao podón noso, o magal, que sería o equivalente a nosa peta, e a aixada de box, que sería o equivalente a nosa aixada ou aixadón. Por lo tanto, analoxías con outras zonas da península en canto ao uso das rozas. Unha vez que se roza ou se cava o monte, se quita a pedra, hai que amontonar os terróns, secalos, deixalos secar ao sol e queimalos. É o que se denomina a borralleira, as borreas, as queimadas ou as toleiras, as tollas. Aí teñen unhas imaxes dun proceso similar. Trátase de queimas controladas. Fíxense que, aínda que as ordenanzas de montes de 1748 exixían a realización de rozas e queimas cas debidas precaucións, evidentemente nos pleitos sabemos que había que se escapaba o lume, o monte, non había incendios. Aquí teño un exemplo de 1616 da zona do Val de Rous en Carballo e acusan os veciños de que foguearon e quemaron máis de novo 10 carballos, escapouselles o lume. Pero, habitualmente, os campesiños da época solían ter bastante cuidado, incluso deixaban a denominada devasa. A devasa era un espacio que limpiaban de vegetación ao redor dunha roza para evitar que o lume se propagase ao resto do monte. Por lo tanto, trátase de queimas controladas. Unha vez que se estende a cinza das borralleiras, pois había que pasar o arado varias veces. Sabemos pola documentación que na época pasaban moitos a cambela. A cambela é un arado bastante primitivo, aproveitando a camba dun árbore, sobre todo un viudeiro, e na punta puñenlle unha reia de ferro. Aí teñen varios exemplos. Nos inventarios atopamos cambelas en Doncos, atopamos cambelas nos Ancares, no Courel, no Cebreiro, como este de finais do 18, este outro, que ademais presenta 2 arados con surrejas e unha cambela, porque tamén se empregaba para esta finalidade, lóxicamente, aparte das cambelas, os arados propiamente ditos, arados correntes como estos, e en determinados casos puntuais, pero cada vez menos ao longo da Idade Moderna, os famosos arados de monte, os besadoiros ou avesadoiros. Son uns arados de grande tamaño, con vertedeiras e rodas. Aí teño un exemplo de un que se conserva reconstruído no Museo de Liste. Teñen un grande poder de profundización e, como nos di Sarmiento na súa descripción do besadoiro, necesitan 3 forzudos hombres para empujar e dirigir la reja, necesítanse varias pares de bois moi briosos, como tamén nos di Sarmiento,
porque evidentemente un arado que, como él di, tiene por 4 de los arados de Castilla, un tamaño considerable. Bien, unha das características das rozas das estivadas do cultivo periódico é que supón unha individualización temporal do uso do espacio colectivo. En un momento determinado péchase o monte para protexer o cultivo do gando, unha vez que se recolle o cultivo, deixase libre para o pasto común. Para isto, lóxicamente, dado o seu carácter de cerrume provisional, empréganse a documentación dio bastante claramente, estruturas moi simples que se sacan rapidamente, provisionais, como este, parapeto de tierra poblado de tojos con zarza, simplemente. En este outro caso, valados de terra ou terróns, como este pleito, uso de terróns. Máis casos, empréganse simples sebes de ramalla, pois feitos con eso, con cachos de uces, xestas, espiños, que se quitan facilmente. Aquí temos algunha foto recollida no seu momento por Abel Buyer de cerrumes en Cervantes, utilizando sebes. Aquí temos outra variedade que serían os vargos, estacas de varando ou de madeira, como estes que tamén recolle na parte de Folgoso de Caurel Abel Buyer, feitos de varandas. En ocasións, pero sobre todo con un carácter máis definitivo, fanse peches do monte con valados de pedra. Hai que ter en conta que, por exemplo, nas comarcas densamente poboadas, os peches de tenzas fanse como este, por exemplo, este do Suído, delimita unha estivada, unha cavada. Na segunda mitad do século XVII xa empeza a haber bastantes peches de estivadas, moitos xa definitivos con pedra. Polo tanto, vemos que a preparación do monte é unha tarefa moi dura, maior, como decía ao principio, que incluso que a do labradío. A isto hai que añadir, ademais, o carácter accidentado de moitas destas estivadas ou rozas no monte, que tiñan moi difícil acceso. Este preito, por exemplo, de 1722 do Corgo, en Lugo, dinos que non entran os carros e, polo tanto, o centeo que se recolle na Bouza, debido a que a ladadera é moi costosa, nunca ha entrado nin carro ninguno, hai que baixar os aces a man e se necesita moito tempo e gente para transportar. E, polo tanto, tamén é dificultoso esa labor. Que era o que se cultivaba nas estivadas? Pois, fundamentalmente, cultivos de inverno. Centeo, fundamentalmente, dependendo da calidade, trigo, o trigo de monte, e na documentación, a veces, esporádicamente, aparece cebada, aparece avea, en menos ocasións millo miúdo, por exemplo. E xa a partir de fins do 18 a pataca. Sabemos por os preitos que as patacas, aquí temos un exemplo, 1769, preito na zona de Río Freixo, en Ourense, dinos que los vecinos, para el sustento de la siembra de las castiñas malañas, rompen tojales y otros predios incultos. En este outro de 1798, en Vilalba, en Lugo, siembran as batatas en os montes despois de alzado el trigo. E así moitos exemplos. Outro de 1801, en Villozás, na Coruña, siembran varias porciones de batatas en los montes cando se rompe para el fruto ou pedazos de monte que de inculto se reducen a cultura. Ben, e no monte tamén se cultiva, tamén se sementa, aínda que resulte curioso, o toxo. Xa no 17 e no 18 sembrase o toxo, porque é necesario para intensificar a agricultura en moitas zonas da Galicia Occidental, e, sobre todo, desde mediados do 19 e principios do 20, pois fálase de verdadeiros campos de toxo, pero cultivado, non que nazca espontaneamente. Canto duraba o período de cultivo das rozas? Pois, normalmente, unha colleita. Pero, sábese que a veces podía cultivarse máis, 2, 3 anos. Entre estivada e estivada solíase deixar o monte que descansase un período, que variaba dependendo da súa calidade, e despois iba rotando as parcelas. Aí teñen unha referencia cuantitativa aos ciclos de variación do descanso do monte. Mondoñedo, por exemplo, Pejerto atopa ciclos de 8, 16, 32, de primeira, segunda e terceira calidade, e así aumentando, de 15, 22, 40, incluso de 30, 40 ou 68 anos de descanso. E na montaña de Lugo, máis exemplos similares. Ben, cal sería a distribución das rozas? Sin ánimo de ser exhaustivo, e ademais porque non son especialista no tema, ni moito menos, despois vamos a ter un especialista en toponimia, fixen un pequeno exercicio, collín unha serie de topónimos, 400, que hai moitísimos máis, relacionados cos termos vinculados a rozas, como estivada, cavada, roza, bouza, cachada, cernada, as que teñen aí as variantes, cernada, queimado, seara, vedro, e atopamos que hai unha grande distribución por prácticamente toda Galicia. As rozas debían de ser comuns en moitos puntos de Galicia, fíxense. Pero, ao longo da Idade Moderna, as rozas experimentan,
teño aquí uns detalles de algunhas das variantes. A variante de Estivada, por exemplo, que teñen aí varios carteles da zona do Cervo, pois destacan sobre todo e claramente na zona da Galicia Cantábrica, da zona de Lugo, no suroeste, zona de Pontevedra, e, por exemplo, a variante de Bouza-Bouzas, novamente aparece, como en casi todos os casos, na zona de Lugo e Mondoñedo, Galicia Cantábrica, tamén bastante na zona suroeste e algo na Coruña. Aquí teñen un cartel tamén da zona do Vicedo de Bouzas. No caso da variante da toponimia de Senra ou Seara ou Senara, pois novamente vemos a importancia que ten na zona de Cantábrica, Mondoñedo, en Lugo, tamén en Ourense, en este caso, si hai máis representación que nos casos anteriores, Cernada, Queimado, novamente, Cantabria, Lugo, Galicia Occidental, a zona de topónimo de Cachada, Cacheiras, obviamente, zona de Galicia Occidental. Aquí temos o cartel máis cercano da zona de Teo, que é o máis coñecido nesta zona. E no ámbito das variantes de Vedro, Vedral, Vedrón, etc., pois fundamentalmente monopoliza novamente a Galicia Cantábrica, nos concellos de Cervo, Foz, Barreiros, Vicedo e Muras, como o señal que teñen aí dese topónimo de Vedral. Ben, decía que esta toponimia parece que nos indica que en un momento as rozas debieron de estar distribuídas por toda Galicia, pero na idade moderna isto vai cambiando. Durante o 17 e primeira metade do 18, debido á forte densidade de poboación da agricultura, nas zonas de agricultura intensiva, sobre todo na Galicia Occidental, no suroeste, os vales fluviais, pois as crecentes necesidades de toxo fan que moitas veces se limiten as rozas e tenden a ir desaparecendo. Por exemplo, a mediados do século XVIII, na Galicia Occidental, máis dun terzo dos montes xa estaban privatizados, incluso a metade en zonas como o Baixo Miño. Sin embargo, na área oriental, zonas de Mondoñedo e Lugo, este porcentaxe era moi inferior, un 10, un 20%. Isto axuda-nos a comprender a distribución das prácticas das rozas que nos mostra o catastro de Ensenada. As rozas aparecen, ben aí nese mapa, moi estendidas, tanto no monte común como no monte particular, en máis dun 90% das parroquias nas antiguas provincias de Mondoñedo, toda esta zona, Lugo, Betanzos e A Coruña. Sin embargo, as rozas están en regresión ou son residuais nas antiguas provincias de Santiago e de Tui. Se ven o mapa das 7 antiguas provincias, sería esta zona, como poden ver. É dicir, aquí xa desapareceron en moitas ocasións. E no caso de Ourense, pois teñen unha incidencia moi escasa as rozas a mediados do século XVIII, prácticamente nesta pequena illa que conforma as comarcas de Terra de Caldelas e Terra de Tribes, pero, sobre todo, son rozas en montes particulares, fundamentalmente. De feito, nas comprobacións do catastro de 1761 que están en Simancas, atopamos unha referencia a esta zona de Terra de Tribes, nos lugares de Taboazas e Senra, as tapadas, son os montes circundados de pared, como di as comprobacións, que se siembran de centeno de 8 en 8 años e algunos de 10 en 10. Dinos que producen lo mismo que las tierras laboridas de secano y el tojo y más retamas que produce se arrancan, se queman en el mismo sitio y las cenizas sirven para abono del fruto. Es decir, estamos hablando de rozas, ainda que en zonas de monte pechado. Os campesiños, como dixemos, fan as rozas en monte común, en monte privado, pero tamén baixo dominio eminente de señores, tanto de nobles como de mosteiros. A cambio, normalmente, dunha porción da colleita que solía ser entre un quinto e unha 12ª parte. Aí temos un exemplo de Pardo Rivadeneira, señor do Coto de Vilapedre, en Sarria, que en 1620 pedía o quinto do que cultivaban os seus colonos nos montes. Ou o exemplo coñecido do mosteiro de Celanova, que sabemos que entre finais do 16 e principios do 17 daba licencia aos veciños do Val para facer cadas estivadas nos seus montes a cambio dunha 12ª parte do cultivo. Daba xeles permiso para que pecharan, taparan temporalmente algunhas parcelas de monte e despois que as deixaran libres, obrigatoriamente, para o pasto. Aquí temos a memoria de licencias que analizamos e vemos algúns exemplos, como este de 1610, o mosteiro dá licencia a uns veciños para que podan cavar e ara en el monte de Seguín 8 fanegas. E aquí teñen outros exemplos de 1613, 16 e 29 que fan o mismo, dar licencia para que se poda cavar en el monte, dar licencia para revolver e arar en el monte. Disculpen que vaya tan deprisa, pero non me quería pasar do tempo e xa o estou facendo casi. Que
Que importancia tiñan cualitativa e cuantitativamente as rozas? A documentación infórmanos cualitativamente, por exemplo, as fontes judiciais, con testimonios que indican que son fundamentais para a subsistencia de moitas familias. Aquí temos un exemplo dun pleito de 1593 que nos di, da zona de Viveiro, que si no es por los montes, ningún labrador ni morador en ella puede sembrar pan y sustentar su casa, hijos, familia y mujer. Aquí teñen outro exemplo de 1616 dos veciños de Ornuide, que incluso din que, si no labran los vedros, de necesidad han de dejar sus casas, mujeres, fijos e irse del reino. Ou outro pleito da mesma fecha, pero en este caso co priorato de Xunqueira, que di que incluso non lles podrían pagar a renta ao mosteiro. Por lo tanto, cualitativamente, bueno, outro de 1742, o mismo este de Ansemil Pontevedra, di que non les llegará para el sustento de su familia e por ello son necesarios dichos montes. Por lo tanto, está claro que son necesarios para a subsistencia, pero cuantitativamente podemos facelo, podemos cuantificar. É máis complicado. Si hai algunhas fontes que o permiten. Por exemplo, as fontes señoriais, os apeos, danos algunhas pistas. Fernández Cortizo, para a xurisdicción de terra de montes, empregando os apeos de Mosteiro de San Martín Pinario e Arcibispado de Santiago, chega á conclusión de que a finais do 16, principios do 17, o cultivo do monte era unha práctica con plena vixencia, pois, entre os caseiros, alrededor de máis dun 80%, facían estivadas nos montes que tiñan aforados. Outra fonte señorial, as contabilidades de granxas e de prioratos tamén nos dan algunhas pistas. Vamos a utilizar como exemplo este de San Pedro de Solme, en Aranga, en A Coruña, que dependía, era sufragáneo do mosteiro de Sobrado. Analizando as súas contas, as rendas proporcionais ás colleitas, poden ver no gráfico como as colleitas de centeo recollidas nas rozas aumentan durante todo o século XVIII e o punto máis álxido chegan a recoller alrededor dun 4% da produción de centeo. Por lo tanto, va aumentando a súa importancia. As fontes notariais tamén nos dan algunhas pistas. Os inventarios post-mortem, novamente na xurisdicción de montes estudiadas por Camilo Fernández Cortizo, constatan no século XVII, principios do XVIII, como alrededor do 65% das parroquias fan estivadas no monte e en elas sementan alrededor dun 20% da superficie de cereais de inverno. Porcentaxes máis importantes atopamos no norte e no centro de Galicia. Os estudios feitos polo propio Pejerto Saavedra sobre Mondoñedo indícanos que poden chegar a porcentaxes de máis do 50%, os campesiños que sementan cereais de inverno. Eu mesmo, na zona do interior de Lugo, no seu momento atopei porcentaxes que van entre un 20 e un 30% do cereal de inverno, perdón. Sí, no, acabo antes. Bueno, eso espero. Entre un 20 e un 30%, pero en algunhas zonas do interior, como a Ciprestado ou Benarla, incluso se atopan porcentaxes máis altos. Aquí, por exemplo, un 37,5% supoñen a superficie sementada de cereais e un 32% a superficie recollida, a colleita de cereais de inverno en rozas. Na zona do interior de Lugo era moi importante a porcentaxe de trigo de monte que se recollía. En este gráfico poden ver que máis de 3/4 partes do trigo sementado era recollido nas rozas. Por tanto, en este caso, incluso os porcentaxes son máis relevantes. Outra fonte fiscal, como o catastro de Ensenada, aínda que ten a súa ocultación porque limita a superficie de monte e a súa productividade, entre outras cousas, tamén nos pode dar algún dato cuantitativo. A través da produción diezmal, Ofelia Rei Castelao detecta que nas antiguas provincias de Betanzos e de Coruña, alrededor de un 15-25% do trigo do centeo que se cultivaba por parte dos campesiños era en rozas, en estivadas no monte. Por lo tanto, as fontes judiciais tamén nos poden dar algunha idea da importancia que tiña o monte. Abundan conflictos, abundan pleitos, isto dá importancia da relevancia do monte para a economía campesiña e, ademais, dá relevancia de algo moi importante a nivel social, que é a defensa do monte para identificar e reforzar a unidade dos veciños, algo que aparece reflexado nos propios pleitos. Na propia evolución da sección de veciños dos pleitos da Real Audiencia de Galicia, os pleitos de montes e de pastos vemos que presentan puntos de inflexión en momentos especiais de expansión demográfica e agraria, como é o último terzo do XVI, segunda metade do século XVIII. Nós mesmos fixemos unha evaluación específica sobre pleitos de rozas estivadas, e manexando alrededor de 72, vinculados con temáticas como levantar valados para cercar pedazos de monte,
temáticas relacionadas con partixas de montes para facer estivadas, pago de rendas, etc. Vemos que o punto álxido destes conflictos está na segunda metade do 17 e a partir de aí empeza a reducirse significativamente a medida que van desaparecendo as rozas en moitos puntos de Galicia. De feito, a distribución xeográfica destes pleitos que acabo de sinalar prácticamente coincide ca distribución xeográfica que vimos antes a mediados do século XVIII. De acordo? Para ir rematando, estes dous mapas que contrastan a práctica das rozas a mediados do XVIII, catástrofe ensenada, e no século XX, nos anos 60 e 70, pois indícanos que nos anos 70 do século XX aínda se fan rozas, sobre todo na antigua provincia de Lugo, xa na provincia de Lugo, e en estas outras zonas de Galicia xa desapareceron moito as rozas por diversos procesos de privatización do monte, éxodo rural, reconversión de explotacións en explotacións gandeiras, en explotacións forestais, conversión en prados, fan rotulacións no monte, etc. E xa para rematar, unha reflexión e é que a utilidade das rozas para a actividade agraria non se limitaba a conseguir colleitas de cereal ou de patacas despois no 19. O monte tiña unha función moi importante, o cultivo periódico do monte, porque axudaba a regenerar o monte. As queimas limpian a terra, malas ervas, insectos, mineralízana, e, polo tanto, a rotulación periódica do monte era beneficiosa incluso para o propio pasto futuro ou para o esquilmo. Moi importante. Conclusións. Bueno, do que acabo de dicir moi apresuradamente, sinto, porque teña pouco tempo e moitas cousas que decir, na Idade Moderna, pois é evidente que en Galicia existía unha auténtica simbiose entre o mundo rural e o monte. Os seus diversos aproveitamentos eran un recurso fundamental para a subsistencia do propio campesiño, vímolo varias veces ao longo da exposición. Todo elo contribuía ao propio equilibrio do sistema agropecuario na Galicia da Idade Moderna e o cultivo do monte en rozas ou estivadas era un recurso fundamental para moitas familias, sobre todo aquelas familias que non tiñan terras de labradío, os sectores sociais máis baixos, como poden ser os bodegueiros e os caseteiros. Pero, ademais, unha reflexión, as rozas nos montes constituían, máis alá do que se poda pensar que é unha práctica considerada arcaica, pois algo moi ben adaptado ás propias necesidades da sociedade rural da época, sociedade rural galega, o propio campesiño, e, polo tanto, o saber labrego daquela época, resultado da experiencia de múltiples xeracións, era moi sabio, non era tan arcaico, era algo adaptado ás súas necesidades. Formaban parte, ademais, de algo que hoxe brilla pola súa ausencia, como vimos a mañá, a axeitada xestión eficiente dos montes. Axudaba a lograr un equilibrio entre monte e cultivo, entre bravo e manso. E xa, por último, unha reflexión máis relacionada ca actualidade, dado que a saúde dos montes depende da saúde do mundo rural, estamos a ver que na actualidade a desarticulación creciente da sociedade rural, os procesos de privatización, as sucesivas normativas institucionais, todo o que están facendo é mermar o vigor dos nosos montes e, polo tanto, penso que posiblemente unha volta á xestión comunitaria pode rescatar os montes galegos da situación na que se atopa, na triste situación na que se atopan moitos deles hoxe en día. Poñer incluso en valor, se se pode, a importancia social, económica e ambiental que debería de ter o monte nunca ter perdido. Nada máis, gracias e disculpade pola... E como as conferencias da tarde son dúas sobre temas distintos, ainda que non totalmente distintos, como vamos a ver agora, e despois hai unha mesa redonda sobre outra cuestión, imos a ter o tempo para preguntas despois de cada unha, de modo que agora temos 20 minutos, non? Hasta as e media para... Perdón, estás... Non, temos un cuarto de hora. Un cuarto de hora para facer algunha pregunta. Non? Rogolles que as preguntas sexan breves. Sí, noraboa por mostrar un aspecto estremecedor da sociedade galega, da cultura galega, da nosa historia. Os documentos desde a derrota
de finais do século XV, os séculos seguintes, escritos todos en castelán, porque mandaron escribas e sacerdotes casteláns, cando toda a toponimia e todos os aparellos están en galego. É curiosísimo escoitalo a vostede en galego e ir lendo os documentos históricos en castelán. Explica moi ben que hasta o rexurdimento estuvemos, iba a decir colonizados, é unha palabra xa moi trillada, pero é moi indicativo, moi representativo da historia deste país que é un país grazas. Non era pregunta, era unha consideración. Felipe. Gracias. Gracias, Hortensio, por esta ollada tan sistemática e precisa ao mundo das rozas. Eu quería facerte unha pregunta moi concreta, se podo. Se por unha parte a función social das rozas foi en grande medida amortiguar precisamente o poder señorial, porque permitía que os campesiños desbotados da terra ademais poderan acceder a unha base esencial de subsistencia, e por outra parte prodúcese, sobre todo no sur de Galicia, no século XVII e XVIII, unha retracción do cultivo de rozas motivada, como ben dixeches, pola necesidade de preservar o toxo para producir estrume no labradío. A pregunta inmediata é como en esas zonas nas que a roza se retrae moi cedo se amortigua socialmente o feito de que caseteiros e os non beneficiados dos sistemas non podan acceder ao produto que as rozas ofrecían. Bueno, sobre esta última cuestión, ten traballado bastante Pérez García cando analiza a intensificación da agricultura, sobre todo na Galicia occidental, non? Atopa que, efectivamente, como decía eu, xa na segunda mitad do XVII, hai un interés por que non se ocupen os terreos comunais para rozas e, sobre todo, pechalos e sementar toxo, porque hai que conseguir máis abono para manter o desenrolo do propio millo, non? O cultivo intensivo. Por lo tanto, digamos que a evolución a que facía referencia antes, a reducción desas zonas, ten certa lógica, non? Unha reducción de terreo que antes se pregaba, por exemplo, para cultivo e agora interesa sobre todo para toxo. Decías o tema dos caseteiros e os bodegueiros, non? Bueno, o tema dos caseteiros e bodegueiros, incluso en zoas onde hai unha certa restricción, por exemplo, nos Montes de Varas, dos que falábamos antes, non? Que en teoría non teñen dereito a facer uso dos terreos, en algunhas ocasións, cédenselle, cando non se empregan, non? Por exemplo, os Montes de Varas, na zona de Lugo, pódense vender ou heredar o que queiras, pero hai veces que tamén se ceden a algún veciño. Pequeñas porcións. Quero decir que en prácticamente todas as zonas, incluso onde van desaparecendo as rozas, hai unha referencia, unha posibilidade de acceder. En todo caso, onde hai máis bodegueiros e onde hai máis caseteiros, se analizamos a distribución a partir do 17 ao longo do 18, é nas zonas onde perviven as rozas. É dicir, coincide, se temos un mapa de distribución onde hai maior volumen ou densidade de caseteiros bodegueiros, veremos que están nas zonas de Lugo, nas zonas que vimos antes, incluso de Betanzos, a Galicia Oriental, principalmente. Non sei se con isto contesto esa cuestión. Sí, bueno, perdona que faga unha consideración. Eu creo que a evolución que hai do control dos montes na época moderna, bueno, desde a baixa Idade Media en adiante, o progresivo control das comunidades rurais frente ao control que tiñan os señores. Aquí Hortensio puxo moi ben esos permisos do mosteiro de Celanova, etc., para facer tapadas ou facer... É verdade, ahora que fala Pejerto disso, peuseme a memoria o tema das tapadas, o que decía el. Claro, moitos destes mosteiros, como o de Celanova, tiña as parcelas, como vimos aí, cedías aos campesiños, estes traballaban e daban a 12ª parte da colleita. Pero pouco a pouco, os campesiños o que foron facendo é non cumplir co requisito de destapar
moitas destas tapadas, ao final acababan tapadas permanentemente, é dicir, cerrábamos, de feito hai pleitos que incluyen estes mosteiros atacando os propios campesiños porque o que era algo temporal convertiuse en algo definitivo. A tapada convírtese nunha privatización do monte. Non sei se... Entón, o propio poder señorial, ao final, por unha serie de maniobras e de estrategias, o campesiño, as comunidades campesiñas, é verdade o que di Pejertu, acaba solapando, digamos, arañándolle terreo pouco a pouco. Non sei se con eso aclaro algo, ou se era o que por onde iba o que dicías ti. Sí, no. É dicir, que hai unha institución do control dos señores polos campesiños, e despois xa en época contemporánea máis polo outro tipo de poderes, non? E logo, a cuestión da provincia de Ourense é un tanto misteriosa, non? Porque é unha provincia moi diversa xeográficamente, non? Entonces é difícil de... non se pode xeralizar, porque, claro, tes o Ribeiro, tes Celanova, que era como litoral, de densidade de población e de rotación de cultivos, e tes logo as zonas de montaña, etc. Entón, é unha provincia tan contrastada internamente que é moi difícil, digamos, que xeralizar sobre ela, porque, claro, topaste con sistemas moi distintos, non? Perdón. Non. Dime... Bueno, dime. Decía que era para enterarme o sea, estar certa de que entendín ben o que explicaches, pero eu, do que tú dis, esa ausencia ou menor presencia de montes veciñais en todo o que sería o interior da provincia da Coruña e tal, que coincide cos mapas que tú pos aí, está vinculado directamente con ese proceso de intensificación agraria ligado á chegada do millo ou a xeralización do cultivo do millo e demais? Eso foi un dos factores que determinou, lóxicamente, eso, a intensificación, o que decía antes, non vai restando terreo ás rozas, porque se lle dá máis pulo pois a outros aproveitamentos do monte, non? Neste caso, o aproveitamento do toxo. O toxo hai que ter en conta que sube moitísimo de precio en esos períodos. Pérez García ten uns gráficos estupendos da subida do precio, porque é algo moi apetecible e necesario para o cultivo desas zoas. As zoas, por exemplo, bueno, ahora non lle vou dar para atrás, pero... As zoas estudiadas por Pérez, os Salnés, toda esta zona de por aquí, ten unha intensificación tremenda da agricultura. Vimos antes na toponimia que aparecían rozas, pero claro, a toponimia reflexa tempos anteriores, lóxicamente. Entón, os cambios agrarios que derivan en parte do millo, pero non só do millo, sino despois da intensificación que ten lugar nesta zona tamén, no do azoito hai outra intensificación que non só do millo. Aumento dos rendementos, etc., vai reducindo a roza pouco a pouco hacia arriba. De feito, vimos antes que a mediados do 18 prácticamente estaba todo reducido a esta zona, según o catastro. Non sei se... O que pasa é que a mí xurdeme outra dúda, que se realmente hai unha relación directa con ese proceso, por que en toda a franxa costeira de Pontevedra sigue habendo unha elevada proporción de montes veciñais? Porque aí tamén houve unha forte intensificación. Pero unha cousa, eu estou falando claro, do cultivo temporal dos montes, do arroz. Non estou dicindo que non existan montes veciñais. Estou falando de outra cousa. Siguen existindo os montes, claro, comuns. Non sei se me expliquei mal. Sí. O que pasa é que... Estou falando especificamente do cultivo temporal das rozas estivadas en esas zonas. Esa era a distribución, non dos montes. Claro, o que pasa é que como coincidía no caso da provincia da Coruña coas zonas onde os montes están divididos, o sea, se dividiron e xa non queda apenas propiedade comunal, por eso establecía esa relación. No, estamos falando de dous cosas distintas. Vale. Claro, que non entendía o que me dicías. Bueno. Non hai máis preguntas. Bueno, pues damos as grazas a Hortensio por esta exposición tan documentada e ilustrativa e pasamos á seguinte conferencia, que é a de Antón Santamarín.